Os maiores de Outes desfrutaron da súa reunión anual por todo o alto. Logo do adiamento do xantar de confraternidade, a terceira idade da vila puido celebrar o evento por todo o alto. Máis de 600 persoas disfrutaron en outes do anual xantar de confraternidade, un evento que cada ano congrega centos de comensais e que non deixa de gañar adeptos. Ainda que celebrada nunha data inusual pola obriga de adiala por Mordogromo de Castro Interite na vila, os asistentes acudiron coas mesmas ganas de pasalo ben que o resto de ocasións. O menú estivo composto de tres pratos ben coñecidos en Galicia, empanada, polvo a feira e carne ao caldeiro, unha elección que causou furor entre os comensais. Entre bocado e bocado, os asistentes intercambiaron vivencias, anécdotas e recordos nun día de reencontros para ver a quenes non se pode visitar ao longo do ano o que fixo cumprir o 100% co obxectivo do Concello de Autes. Unha vez rematado o xantar, deu se pasou a música, o cargo de Aires de Broña, que alargou a festa ata ben entrada á tarde. Xa coa celebración rematada, entre os asistentes, resonou a mesma opinión, volver o ano que ven.